¿Sabía usted que Manuela Conde, de 73 años y con Alzheimer, fue localizada sin vida ayer, 23 días después de que desapareciera en avión? ¿Sabía usted que fue hallada por su propio hijo, que no había dejado de buscarla tras la cancelación del operativo de rastreo? ¿Sabía usted que los mayores del rural son las principales víctimas de extravíos en Ourense? ¿Sabía usted que los mayores desorientados son las desapariciones más difíciles de solventar frente a la prontitud con que se resuelven los casos de menores fugados? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas en 15 segundos arrancan Portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2501 de En Portada, un espacio que aborda la actualidad ourensana bajo el prisma, bajo la mirada de nuestros contertulios. Pero antes, como es habitual, repasamos la portada de la región, cuyo titular principal dice así: los daños causados por el jabalí en Ourense casi se duplican en un lustro. La Xunta impulsará el control de estos animales con medidas cinegéticas alternativas como la caza con arco y propone premiar a los tecores que realicen más capturas. Otro titular coincide con nuestro primer tema de debate. Aparece el cuerpo de la mujer perdida en avión a 2 kilómetros del lugar de desaparición. El diario también informa de que el hombre hallado sin vida en Ascaldas llevaba 48 horas muerto. También asegura que los placeros han recibido la orden de desalojo por parte del Concello para abandonar la Alameda el próximo 9 de enero. Otra noticia de última hora señala que al menos 6 mujeres del PSOE acusan al presidente de la Diputación de Lugo, José Tomé, de acoso sexual. La foto de portada es para los jugadores del Ourense Club de Fútbol, que se medirán nada más y nada menos en Copa que al Athletic de Bilbao. Y aquí tenemos que hacer un breve comentario, breve, porque no merece más, acerca de las lamentables, penosas palabras del alcalde de Ourense, Gonzalo Pérez Jácome, hacia el Athletic de Bilbao, un club histórico al que califica de xenófobo por primar los valores de la cantera. Ya me dirán ustedes cómo se puede calificar de xenófobo a un club en el que juegan los hermanos Williams. Y también por ningunear al equipo vasco, tildándolo de pedrea frente al gordo del bombo que serían el Real Madrid o el Barcelona. Todos los periódicos y webs del País Vasco y también numerosas televisiones de carácter estatal están reproduciendo las descalificaciones del alcalde de Ourense hacia el Athletic, un club con más de 40.000 socios y el segundo club español con más copas. Alguien en Ourense, no sé si desde el propio Concello, desde la Diputación o incluso desde la Xunta, tendrían que salir públicamente a desdecir al señor Jácome y declarar que el Athletic y sus socios son muy queridos en esta tierra, tanto como los miles de gallegos y ourensanos radicados desde hace muchos años en el País Vasco. Para analizar estos y otros temas, contamos hoy con el politólogo y profesor de la UI Vigo, David Alvarado. Benvido, David. Bo día, Xaime. También contamos con uno de nuestros analistas habituales de esta casa, el escritor Marco Valerio Lama. Benvido, Marco. Grazas. Y por último contamos co periodista y colaborador de la región, Lalo Pavón. Benvido, Lalo. Bo día. Sin más demora, arrancamos con el primer tema del día. El año pasado, según la información de la región elaborada por el periodista Miguel Cao, Ourense registró 146 denuncias por desaparición. Es decir, una denuncia de este tipo
cada 2 días y medio, según los datos oficiales. En esta estadística hay dos tipologías claramente diferenciadas. La de los adolescentes entre 11 y 13 años, que suelen protagonizar fugas de resolución muy rápida por parte de la policía, y los extravíos de mayores, generalmente en el rural y con algún tipo de enfermedad neurodegenerativa. Estos son los casos más difíciles de localizar, como el referido antes a Manuela Conde, debido a la orografía de la provincia, una orografía boscosa, frondosa y montañosa que exige amplios operativos de rastreo. El envejecimiento poblacional y el vaciado del rural hacen que este tipo de desapariciones vayan al alza con los años. Compañeiro David, que se te ocurre? A mí dá a sensación de que todos os temas nos levan ao mesmo, non? Lévanos a particular natureza actual da nosa provincia. A nosa provincia é eminentemente rural. Bueno, cuidemos o rural, non o facemos. Que temos? Temos episodios extremos como dos lumes deste verán, por non cuidar o noso rural. Temos unha realidade de despoboamento do noso rural, temos unha realidade de falta de servizos. Onde se perdeu esta muller? Pois no rural, nun sitio descuidado, nun sitio onde evidentemente non había absolutamente nada. Realidade do noso país, haberá que facer algo ao respecto. Segundo problema que vexo eu, quen é o responsable desta situación? Sí, bueno, é unha desgracia, evidentemente, pero se queremos buscar responsabilidades, a luz destes datos que ti acabas de dar, non? De desaparición, de xente con enfermedades neurodegenerativas, é unha familia, teño algún caso en contexto urbán, en contexto rural será aínda máis acuciante, pois a responsabilidade será da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia ten a responsabilidade en servizos sociais, ten a responsabilidade en sanidade, está científicamente demostrado que o 60% de persoas que padecen Alzheimer teñen atravesado algún episodio de vagabundeo, como lle chaman, pois haberá que poñer mecanismos de prevención. Que son mecanismos de prevención? Pois o mellor pulseiras de localización GPS, ou formación específica para familiares e coidadores para evitar que se poidan extraviar ou saber como reaccionar de xeito temperá, ou mellor, pois, campañas de sensibilización cidadá, non sei, poñer un pouco os mecanismos para que isto non se reproduza de xeito tan abundante, non? Temos unha realidade orográfica, temos unha realidade demográfica, temos unha realidade social e sanitaria, pois haberá que poñer as medidas para que isto non se repita. Marco. Bueno, eu concordo plenamente coa exposición que fixachedes tanto ti como David, coido que pouco máis podo engadir. Aquí, efectivamente, confluen dous tipos de factores, un factor demográfico que é o envellecemento da provincia onde vivimos, ese factor orográfico que fai que haxa unha dispersión brutal do hábitat, porque en Galicia precisamente un dos problemas que ten a nivel da atención médica é a ampla dispersión xeográfica da poboación. E despois sí que eu tamén concordo con David en que hai un responsable de todo isto que é unha deixación de funcións por parte da administración da Xunta, no sentido de que vemos que no rural hai unha carencia absoluta de centros de día, de residencias, de persoal de apoio. Tamén é certo que hai reticencia moitas veces das familias a hora de levar os seus seres queridos a determinados centros de acollida, porque, bueno, pues prefiren cuidalos na casa, pero esa responsabilidade, moitas veces, por cuestións de horarios ou de imposibilidades, non se pode estar 24 horas do día pendente desa persoa. Iso desemboca en moitas horas de soidade e provoca este tipo de episodios. Como se podería paliar eso? Evidentemente fai falla persoal ben formado, como ben dicía David, logo tamén ese impulso que anotou el dos avances tecnolóxicos hoxe en día permiten perfectamente ter unha xeolocalización de todas as persoas que podan ter ese tipo de patoloxías, de xeito que nos faciliten a atopalas nun plazo suficiente como para garantir que aínda podan estar con vida.
Polo tanto, máis agora co despliegue do 5G en toda o rural galego, pois penso que bueno, é unha solución low cost, que en realidade requiere de moi pouco investimento e podería salvar moitas vidas. Lalo. Pois probablemente esta última vía que acaba de apuntar Marco sería útil, pero detrás de todo eso hai un drama humano e persoal, non? Apuntabas, decías que se constata que é moi difícil encontrar os maiores que se extravían e en cambio é bastante máis sinxelo encontrar os menores ou adolescentes que se van. Hai unha razón potentísima que xustifica esa realidade. A primeira é que os adolescentes ou menores que se van saben onde queren ir, aínda que a idea sea peregrina e disparatada, pero saben a onde queren ir. Os maiores non saben nin que se van. Bueno, pois teñen perdida a capacidade cognitiva e nun segundo, por moito cuidado, eu entendo agora probablemente a desesperación en todo este lapso de 23 días que estuveron buscando a señora do seu fillo, non? E dos demais familiares que terá, bueno, porque será, si viaxaba con ela e estaba con ela, será difícil quitarse de enriba a responsabilidade de decir, pois escapouseme a min, non? Cuando eso, nese contexto, é inevitable, nunca sabes. Cuando eu vivín hai moitos anos un caso, en fin, moi próximo, nunca sabes cando esa persona vai ir hacia a dereita ou hacia a esquerda, hacia adiante ou hacia atrás, ou non se vai a mover, ou moveuse 2 metros e tú xa non a ves. E non fixo nada, estaba quieta. Este caso que comento eu, pois, unha familiar, que estaba contigo, de repente deixas de vela, empezas a mirar, xa vas, claro, non sabes a donde, pa diante, pa atrás, e despois resulta que estaba na habitación do lado, sin moverse. Entón, é moi difícil, eu comprendo que, claro, no exterior, a xeolocalización sería unha aportación importante, seguramente, pero é unha realidade crudísima, que deixa as familias devastadas, incluso sin estes episodios de desaparición. O sea, cuidar a unha persoa que a súa capacidade cognitiva e volitiva desaparecida é unha tarefa heroica e é probablemente das cousas que máis queiman e devastan a quen cuida. Fíxate que neste caso, David, movéronse todo tipo de operativos de rastreo, policiais, protección civil, voluntarios, cazadores. Chegouse a suspender incluso a búsqueda porque non aparecía a señora. O fillo seguiu buscando e apareceu 2 kilómetros máis alá do punto onde desaparecera. Parece ser que nunhas silvas, todo operativo para buscar a unha persona destas características nunha provincia que, se non recordo mal, ten en torno a 18.000 maiores que viven sós. Quero dicir, é un tema para ter moi en conta esta situación. Claro, pero, perdón, no caso desta señora non estaba soa, o sea, nin siquiera estaba nesa situación, o sea, que é dificilísimo de manexar ese. Eu tamén quería sinalar que non me parece tan maior a señora, dixeches que tiña 73 anos. É dicir, non estamos falando... O problema non é de idade, sino de... Exacto, un problema dunha enfermidade neurodegenerativa que afecta Alzheimer, sí, a xente máis maior e menor maior, non? Pero, bueno, isto que apuntas, eu penso que tamén é de destacar, non? Houbo moita solidaridade de parte da sociedade civil, non? Evidentemente, pois, os dispositivos de seguridade activáronse, falas de protección civil, pero tamén houbo moito voluntario que colaborou na búsqueda, que rastrexou o monte, que se moveu, que buscou, e ao final, pois, volvemos un pouco o que che dicía, onde apareceu esta muller, pois, nunha silveira. Eso denota que hai un
bueno, un desleixo acentuado do noso monte, e calquera pode ter un accidente, caer nunha silveira e ata que te atopen a saber o que pasa, non? É un pouco, pois, todo está interconectado, unha dinámica alimenta a outra e temos a situación que temos, por desgraza. Marco, outra situación que ten que ver tamén co abandono do rural e que estes días está saindo a palestra é o xabarín. O xabarín causa 3 accidentes ao día nas estradas de Ourense, 3 accidentes ao día, 11 no conxunto de Galicia. Segundo a información de hoxe na región, a superficie de cultivo danada por esta especie na provincia disparouse un 74% nos últimos 5 anos. Agora ademais, protagonista pola peste porcina radicada en Cataluña, pero xa o sector está treme o que poda ocurrir se esa situación se descontrola. Onte a Xunta urdiu unha reunión de urxencia, de aí saliron un par de conclusións. Unha delas é recordarlle aos concellos que teñen a competencia no eido municipal para limpar as fincas, porque cada vez se achegan máis a núcleos urbanos, e outra das conclusións é primar os tecores que cacen máis alá do cupo asignado. Eso de momento é o que temos en riba da mesa. Bueno, vamos a ver, eu iba a decir convivo con eles, pero é moito dicir. Pero sí que é certo que Bueno, algúns parece que son amigos. Sí, as horas que vou correr eu polas mañás, pois aí ás 6 e pico da mañá, que noite pecha, pois é moi frecuente, eu levo topado, bueno, dúcias e dúcias e dúcias desde fai moitos anos. Sí que é certo que cada vez máis, e en zonas donde antes non nos atopabas. Por exemplo, o último que vin foi en fronte do centro comercial, debaixo da Ponte Nova, pero isto faloche das 8 da mañá, é dicir, xa era pleno día. Estaba intentando cruzar a carretera nacional que vai para Monforte, pero como están eses quitamedos, non era capaz de cruzar da parte do río para a zona do centro comercial, do Parque Miño. Entón, voltouse outra vez para baixo e tal, pero, bueno, unha peza grande que estaba ali a plena luz do día, non? Xa de noite é moi frecuente atopalos. E despois os restos por donde fozan son obvios e evidentes, incluso nos parques da cidade, non? Claro, efectivamente, eu lembrome na miña xuventude, non sei, eu penso que a primeira vez que vin un xabarín vivo xa debía ter 25 ou 26 anos. Non era para nada frecuente velos en ámbitos, xa non digo nas cidades, pero que o ser humano o vira era infrecuente. Incluso cazando, é dicir, indo de caza nas monterías era prácticamente imposible velos, primeiro porque a especie escaseaba moito, e segundo porque o xabarín escapaba do home, non? Sempre se refuxaba lonxe do alcance do ser humano, porque normalmente o ser humano cando iba polo monte antes iban sempre con escopetas, incluso os pastores, e bueno, o xabarín tiña moito medo do ser humano. Agora é o mesmo que lle pasa pois ás pombas nas cidades ou a outro tipo de animais que antes pois fuxían dos eu lembrome cando eu era novo se cazaban os pombos, non? Aquelas famosas palomas torcaces que existían. Ahora as pombas xa non ten ningún mérito cazalas porque están comendo patacas fritas nas terrazas, non? Que solución pode ter isto? Bueno, en primeiro lugar, os que defendemos que a cacería debe ter solamente unha función de control cinexético e nunca de ocio, non como deporte, penso que debería haber dúas vías, unha vía administrativa donde se cubran os danos causados e se indemnice rápida e eficazmente os gandeiros e os agricultores que sufran os danos que poda causar o xabarín. E despois sí que neste caso eu penso que é unha especie que se propagou demais e que hoxe en día prolifera en demasía. E, polo tanto, sí que habería que aumentar ese control cinexético da especie. Pero ese control cinexético, por eso, e isto quero que se note, o sea, que se tome como quero dicir, me gusta a idea do tiro con arco. Vamos a ver, eu participei en varias monterías fai moitos anos onde se cazaba con arco.
Por qué? Porque iso é unha cousa que fan os especialistas, non se lle dá a posibilidade á xente que non distingue unha cousa da outra de salir con escopetas ao monte a ver si, veña, vamos a disparar a raposos, vamos a disparar a xabarín e vamos a ver o que pillamos hoxe. Non é iso, senón que especialistas, que son a xente que tira con arco, eu teño visto cazar xabaríns con arco, que van concretamente a decir hai que acabar con esta manada deste sitio porque esta manada é a que está propagando tal, ahora se van a este foco e se acaba con aquel foco en concreto. Solamente esa, que casi como vamos a chamarlle este término, limpeza étnica, que non queda moi bonito, pero que é unha cousa moi focalizada e moi concentrada nun... Lalo. Bueno, eu comparto a postura de Marco, pero é certo que o caso do xabarín, como das pombas, foi xenor das mans. Teño a sensación de que aquí, como en outros ámbitos, fala moita xente e pouca sabe o que di. Porque, claro, hai opinións, pois non se pode intervir. Pois moi ben, pois non, eso non vale. Exterminar, tampouco. Entón, hai que buscar un termo medio, pero é certo que algúns animais que tú dis ben, que tiñan un hábitat determinado, que se circunscribía ao monte, non? E aos sitios alonxados dos núcleos poboados, eso mudou. Temos un zorro que xa se deu conta que é máis fácil vir comer aquí a un establecemento moi próximo que ter que andar meténdose nos galiñeiros, que casi non os hai, que dificulta moito o modus vivendi. Entonces, bueno, pues ven as horas regladas, despois de comer os clientes, ven el, en fin, en perfecta armonía co entorno. Os xabaríns, eu teño algúns, non sei se son sempre os mesmos, eu vivo no rural, pero moi próximo ao mundo urbano, e andan alrededor da miña finca, alrededor, o sea, fora, porque por adentro non poden entrar, pero teño a sensación de que si eu fixera algún interés, igual algún día nos podíamos saudar, porque casi convivimos. Donde hai terra, como di Marco, tamén notase, aínda que non nos vexas, porque eles van máis de noite que de día, aínda que de día xa se ven algunha vez tamén, van máis de noite que de día, pois todo o traballo que fan escorredando a terra, pois é perceptible. Se un sae xa un pouco máis hacia a zona de monte, hacia a Meda ou hacia cualquier monte que haxa por aí, o difícil é non velos. O anoitecer, a partir do anoitecer, o difícil é non velos. Claro, isto pelexase con posturas negacionistas do problema que hai. Claro, pagarlle os gastos aos agricultores, aos damnificados, pasa co lobo. Pagarlle os gastos, pero quen os paga, e cando, porque despois hai matices que eso non se considera non sei que, e a perda para quen está traballando é considerable. Entonces, lograr armonizar dereitos e preferencias é unha tarefa complicada, pero é inevitable, porque senón vámonos a ver en situacións máis complexas que as que temos agora. David. Bueno, non vivo no rural, vivo nun barrio desta cidade, un barrio bastante populoso, e non é a primeira vez que baixo pola tardiña a tirar o lixo e me atopo ali cunha familia de xabaríns que están comendo no medio de Ourense. Entón, cando isto me ten ocorrido, a pregunta que se me ven á cabeza é: e eu a quen chamo? É dicir, quen se pode ocupar desto? E penso, bueno, a policía local. É que a policía local está capacitada ou está preparada para atender unha situación con xabarís na cidade? Entón, doume de conta que non, e doume de conta que estamos completamente desprotegidos. Nadie está preparado. Nadie está preparado. Pois ese é o problema onde quero ir eu, é dicir, ninguén está preparado. Quen se ocupa desto?
O fenómeno dos xabaríns, pois, desde o meu punto de vista, non é un fenómeno illado. É un fenómeno que responde a unha crise ecolóxica máis ampla e que ten que ver novamente con eses eixos, eses vectores que sinalamos cando falábamos da desaparición da señora que tiña Alzheimer. Despoboamento do rural, desleixo dos nosos montes. Primeiro punto. Segundo punto, que fai a Xunta de Galicia que volve a ser a responsable, a que ten competencias na materia? Pois privilexia a estrategia cinexética. Vale, moi ben, estrategia cinexética. Eu son moito de datos, e lin por aí que nos últimos 20 anos incrementárase máis dun 200% as capturas de xabaríns. Temos máis ou menos xabaríns? Temos máis, co cual quere dicir que hai outros detonantes de fondo que son os que se sitúan na orixe do fenómeno. Co cual, a min gustaríame que as administracións públicas pois amosaran un pouco máis de celo, de empeño, de seriedade a hora de afrontar estas cuestións. Pois, bueno, o mellor hai que investigar por que pois proliferan os xabaríns. O mellor hai que poñer en marcha dispositivos de vixiancia. O mellor os xabaríns siguen unhas rutas predeterminadas, o mellor pódese informar a xente ou pódese controlar en certo modo. Que pasaría en Ourense se ocorre un brote como o de Cataluña? Eu penso que estamos mortos. E aparte somos unha provincia que temos moito no sector porcino. Pois o mellor hai que controlar onde se alimentan os xabaríns, porque baixan as cidades, baixan sempre aos mesmos sitios, non baixan sempre aos mesmos sitios, o mellor hai que facilitar outro tipo de alimentación a proximidade, o mellor, quero dicir, hai moitas máis fórmulas, é un fenómeno complexo, un fenómeno que está interconectado con outros problemas da nosa provincia, e dame a sensación de que non pode ser o todo cinexético a solución a este problema. Desde logo es un problema global, internacional. Hace unos días en la Nueva España, pero curiosamente... Hai uns anos andaban polo centro de Vigo, ali por Beiramar. En la Nueva España de Asturias hace unos días titulaba algo así, no quiero... pero era algo así, como El lobo cerca Oviedo, era un titular un poco tremendo, ¿no? Pero hablaba de un ganadero del rural obetense que había avistado 3 ejemplares cerca de su explotación, 3 ejemplares de lobo, y que él relataba que primero había llegado el jabalí, después las martas, ahora estaban llegando los lobos, y decía 2 cosas que eran interesantes. Una decía, los animales van a lo fácil, que era algo de lo que comentaba antes Lalo. Os animais parvos non son. Y también decía, es una aberración darle pan a los jabalís. O sea, él habría visto a alguien darle de comer. Es tanta ya la familiaridad que estamos teniendo con estos animales que ya incluso ya los empezamos a tratar como mascotas. Vémoslo tamén nas cidades, onde se alimenta con pan os paxaros, onde se fan eu, que fai moitos anos, xa sabedes que tuvemos unhas explotacións gandeiras, bueno, pues de tamaño bastante grande, falamos de máis de 200 vacas, de 3.800 e pico leitóns que tiñamos daquelas, bueno, falamos dos anos 90, non? Entón, daquelas os lobos, ainda non estaba aquela normativa que obligaba a retirar os cadáveres dos animais, polo tanto os lobos viñan ás fosas comuns, onde se botaban aqueles corpos, efectivamente, por qué? Porque era moito máis doado ir a alimentarse daquilo, despois que facía, era unha propagación de enfermidades, porque todos aqueles animais normalmente morreran por algunha enfermidade, por iso estaban ali, e entonces eso iba contaminando detrás. O problema que hai con respecto ao que sinalabas, David, é que eu, que tamén son oposto á actividade cinexética, chega un momento no que hai que tomar unha medida, digamos, de bisturí, non? Que eu penso que neste momento é o que se require. Por que? Por exemplo, se fala de outro tipo de controles, pero, por exemplo, ese plan é un plan que, como debería ser, tal cual ti o plantexas, é o correcto, pero é un plan que vai a longo plazo. É dicir, vamos a facer un estudio, vamos a ver por onde se moven, vamos a intentar limitar esas áreas, avisos á poboación, todo ese tipo de cousas conlevan un plazo de tempo longo para poder chegar aí, non? E cando van a empezar? Claro, entonces, claro, isto é un pouco como temos falado de outros temas, de decir, ten que haber, por exemplo, de calquera tipo de delito, non? Pois unha parte educacional
que para subsanar eso, e despois unha parte tamén inmediata de xeito represivo para que a xente que o está cometendo agora a podamos sacar das rúas, non? Pois eu poño ese símil co que está sucedendo agora, non? É dicir, me parece que a solución é a que ti apuntas, sería a solución racional e correcta, pero é unha solución que nos vai levar X tempo e, mentras tanto, de algún xeito hai que actuar, non? Por iso, xa remato, por iso me gustaba, digamos, que esa actividade de control cinexético se leve a cabo por profesionais e non polos tecores, por exemplo, non? Ti non podes chegar agora, eu que sei, a comarca da que sexa e decide a xente, veña, o que máis mate xabarís leva unha copa, non? Eso é unha animalada, nunca mellor dito. Entonces, eso non me parece serio. O que sí me parece serio é que determinados expertos, unha vez se teñan acotado en que puntos hai que incidir, dicir, hai que matar estas femias, hai que matar aqueles machos, hai que matar isto para eliminar ese foco, e se actúe con precisión quirúrxica. No, eu que dicía que me dá a sensación de que non se está a facer o outro, claro, de que se está a privilexiar o todo cinexético. Evidentemente temos unha urxencia a curto, hai que tomar medidas a curto, pero hai que pensar no medio, no longo, e evidentemente un problema complexo, o mellor hai que restablecer os equilibrios ecolóxicos nos nosos montes, eso levará moitos anos, pero haberá que empezar pero haberá que empezar en algún momento. En algún momento, sí. Lalo, tócache pechar. Non, pouco máis que engadir. No rural non se fai aínda esa proposta que vos apuntades, pero é máis fácil. O problema está ahora mesmo no mundo urbano ou periurbano, porque circulan xa en pé de igualdade, non? E aí non se pode ir ca escopeta cargada, ou polo menos non se debe, porque podemos encontrar con problemas maiores, non? Entón, coidado co que se fai. É unha cuestión complicada, como é o das pombas no propio centro urbano. Hai sitios que é difícil poder estar nunha terraza tranquilo, porque están acosando e se te despistas, pois poñeches enriba da mesa, non? Bueno, pues, pero algo hai que facer, porque senón vamos a terminar mal. Algo teremos que facer. Ata aquí en Portada, non esquezan que poden seguir minuto a minuto o que ocorre na nosa cidade e na nosa provincia, na web de la región, laregión.es. Agárdolles aquí mañán ás 11:30 horas. Moitas grazas por seguirnos.